el fraga de Rajoy, la culpa de quien fue, el fraga de Rajoy, la culpa de quien fue, el fraga de Rajoy, nunca más, nunca más, nunca más. No esquecemos, no a impunidades, marés negras, nunca más. Nunca más. Casi 10 años después, este 16 de octubre comienza el xuízo oral da causa aberta pola maré negra do Prestige. Unha maré negra que asolou a costa, as costas galegas ante o abandono e o desleixo do Goberno Central e da Xunta de Galiza. Fronte a ese abandono e desleixo, medrou a indignación das cidadás e cidadáns galegos, que ao berro de nunca máis saíron, saímos ás rúas na reclamación de solucións e de responsabilidades. Nunca máis! Nunca máis! Nunca más, mareas negras, nunca más, mareas negras, nunca más. Insisto, a xuicio do Bloque Nacionalista Galego, aquí tiña que estar sentado no banquillo o señor Aznar. Incluso o goberno Feijóo privatizou os servizos de salvamento e a consecuencia é que nun país que está ante un dos corredores marítimos internacionais máis importantes, con un elevado volume de tráfico de buques con mercadorías perigosas, non se tomaron as medidas preventivas necesarias para evitar este tipo de catástrofes, non hai as medidas necesarias para responder tamén a este tipo de catástrofes se se volven a producir, e o señor Feijóo apostou pola privatización dos medios de salvamento. Polo tanto, nos o que desexamos non só é que este xuízo sirva para esclarecer todas as responsabilidades cometidas, sino que o pobo galego extraia conclusións de incompetencia do desprezo a Galiza que manifestaron naquel momento os gobernantes do Partido Popular. A indignación popular que se canalizou hai 10 anos a través da plataforma Nunca Máis está hoxe presente neste xuízo oral, porque Nunca Máis está dentro do xuízo e tamén está fora. Está dentro porque entende que este xuízo ten que dirimir as responsabilidades derivadas deste accidente marítimo, sobre todo do goberno que acabou transformando un accidente marítimo nunha catástrofe ecolóxica que asolou as nosas costas. Estas carencias están hoxe simplificadas por aspectos como a non transferencia a Galiza das competencias de salvamento marítimo e a loita contra a contaminación mariña, ou o proceso de privatización dos medios de salvamento levado a cabo polo goberno do PP, o que está a converter un servizo público como salvamento nun simple negocio aberto ao ánimo de lucro. Ademais, aínda son necesarias melloras no que ten a ver coa inspección de buques, o control do tránsito marítimo na costa galega, as radiocomunicacións marítimas ou mesmo coas condicións de formación dos tripulantes de buques. É importante, moi importante, que non haxa impunidade, que haxa castigo aos responsables e que outra marea negra non volva a acontecer. E aí fai falta tamén que se tomen as medidas precisas por parte dos gobernos, sexa a Administración Central, sexa a Administración Autonómica, para que se poñan os medios para proteger convenientemente o noso litoral e para que as competencias en materia de seguranza marítima, de loita contra a contaminación mariña, estean no país, estean en Galiza. A plataforma Nunca Máis alerta a sociedade galega ante a actual situación no que ten a ver coa seguranza marítima e a protección do litoral. Os pasos dados neste sentido son claramente insuficientes. Ao mesmo tempo, Nunca Máis empraza aos diferentes gobernos e administracións a implementar novas medidas e actuacións destinadas a diminuir significativamente o risco dunha nova maré negra no litoral galega. Galego, un risco real e non menor, dado que de media cada día se produce o paso de 35 barcos con mercadorías perigosas fronte ás nosas costas. Non esquecemos, non a impunidade. Marés negras, nunca máis! Nunca máis! Nunca máis! Nunca máis! Nunca máis!